O Bloque Nacionalista Galego gobernará no municipio de Berea con mayoría absoluta e sen oposición. 7 concelleiros desta formación política sentaránse no Salón de Plenos os vindeiros 4 anos. O seu alcalde, José Antonio Pérez Balado. No, nunca se espera un resultado dun pleno. Básicamente porque bueno, hai outras forzas políticas que se respetan tamén e, por tanto, pois, bueno, nunca crees que vas quitar todos. Vale. Tras varios anos de gobernos do Partido Popular, no anterior mandato, os nacionalistas chegaron ao poder. O pasado 28 de maio, os veciños respaldaron a labor realizada, otorgándolles plenos poderes. Pois a grandeza da democracia. A xente vota, vota en clave de cousas que se fan, e de, bueno, se ve que valoraron o traballo que fixemos, fixémolo con toda a nosa boa intención, e, bueno, pois parece que a xente o viu, e que deu o seu apoio ese masivo, o cual, bueno, pois estamos encantados e super agradecidos para a veciñanza e orgullosos da nosa veciñanza de que sexa capaz de ver eso. En este momento eu non estou en ningún órgano orgánico do BNG, pero si son militante do BNG, por tanto, pois, non estou contento no sentido ese, de que non haxa ninguna candidatura máis na baixa limia. Supoño que, bueno, pois, que será tamén froito de gobernos constantes, de sempre os mesmos, e a xente, pois, tamén se aborrece. É por eso que a oposición é importante tamén, pois, apoiala. A oposición é precisa tamén. E digo eu que acabamos de ter os sete concelleiros. Home, eu espero que de aquí en adiante, pois, que hai xente aí vinculada co bloque e que se consiga consolidar algunha candidatura dentro de 4 anos, xa claro. Aí é moi difícil fazer unha valoración neste momento, eso sabrano 4 ou 5 persoas, non? Eu que si pediría que fose o resultado que fose, que se pensase na veciñanza, que non se tivese en conta tanto de que forza política fosen, te digo, sin saber de que lado vai ir a Diputación. E, bueno, pois que os recursos se repartan proporcionalmente en base a uns criterios, os criterios que se establezan, pois, o número de habitantes, poboación, número de núcleos, quilómetros cuadrados de extensión, pero, bueno, que se estableza un criterio único para todos os concellos e que todos os concellos aí vamos, que todos os anos vamos ter unha cantidade de cartos para facer cousas. E logo, pois, cada concello, pois, que decida de que maneira quere, pois, administrar eses cartos ou que vexa o concello que se teña a soberanía para ver as necesidades. Ahora, a diferencia de fai 4 anos, pois, que tiñamos todo por facer, ahora xa temos cousas empezadas, entonces, pois, por exemplo, os perímetros dos núcleos están feitos, limpos, en moitos casos xa están propios gandeiros a levar a cabeza limpezas con gandeiría e con segas e tal. E o transporte municipal temolo feito, temolo en marcha, solamente é mantelo. Hai moitas cousas que hai que mantelas. A parte, non nunca renunciamos a novos proxectos. Unha das cousas que temos, pois, é, bueno, pois, os servicios sociales, creo que hai que reforzarlos un pouquiño. E despois, o tema de vivenda. Vivenda, temos un montón de chamadas de xente que lle gustaría vivir aquí, que pregunta por casas, que, bueno, pues, que pregunta por alugueres, casas que sean máis ou menos asequibles, e temos ese problema. Entonces, o tema de vivenda é un dos objetivos deste mandato para seguir incrementando a poboación, claro. Berea é un concello onde o turismo e o sector primario teñen un peso importante a nivel económico. Ambos están a medrar pouco a pouco, consciente e interesada en levar a cabo proxectos. De feito, estás a recuperando. Hai novos gandeiros, sobre todo xente nova,
Sí, estás recuperando. Sí, creemos que esa é unha posibilidad. Non todo o mundo pode vivir da gandeiría, pero é un dos motores da economía do noso concello. O concello estamos a promocionar as rutas de senderismo que temos, unhas que fixamos e outras que había feitas, a do Briñal, a do Ruxidoiro, da Cueste de Vangueses. Preguntábame tú que proxectos tiñamos. Pois, basicamente, eso. Soñamos con que nos destapen a mámoa da Mota Grande, porque non ten sentido que eso este aí enterrado. Bueno, pois, a ver, agora que o proxecto ise con Portugal e con Lobeira, ese campamento romano, pois, tamén sería un atractivo turístico, se ao final, pois, eso se acaba levando a cabo. Bueno, pois, paisaxe, río, natureza, pois, eu creo que son... calquera destas cousas, pois, é un atractivo para vir para Berea, de modo turístico e tamén para vivir, claro. A situación económica deste concello é boa, sen débeda e cumprindo cos proveedores en poucos días. Eso sí, para levar a cabo proxectos de maior calado, fan falla fondos externos como os europeos. Que hasta agora fomos tirando de recursos propios, bueno, ahora estamos con axuda da Diputación para o tellado, e agora sí que precisamos que veñan os fondos Next Generation. Nós presentamos a solicitude para rematala, creemos que cumplimos con todos os requisitos, temos todo justificado, esperamos que veñan eses 710.000 euros para rematala xa. Se chegan os recursos, rematámosla xa no que queda de ano, e nos objetivo sería que no 2024 se poidese por en marcha. Por favor, se tique ser un problema desde o momento en que todo se verte ao río, pero non temos outra... É o sistema que nos impuxeron. Isto hai que facelo así, concentralo, botarlo todo pa unha fosa séptica e termina no río. Bueno, pois eso non nos gusta, evidentemente, pero como non depende da administración local, aí tampouco o único que podemos facer é labores de mantemento, que estamos facendo. De feito, pois, no pasado mandato asinamos, bueno, este ano asinamos un convenio coa Confederación para eso. Esa é unha problemática, pero hai outras cousas, o envellecemento, o que che dicía antes de servizos sociais, precisamente por culpa dese envellecemento, é algo que tamén nos preocupa, é no que imos traballar. Por último, José Antonio Pérez Balado explica o que suporía para Berea que se culminase o proxecto de autovía con Portugal. Sería igual que o resto dos concellos, pois sería a guinda que lle falta o pastel, non? Temos unha boa comunicación con Ourense, desde Ourense toda a meseta, e iso facilitaríanos esa mínima comunicación con Portugal. Bueno, pois, estamos nun sitio privilexiado nese sentido, e faltanos eso. Esperamos que sexa autovía, o resto son parches.